Como vos adiantaba ao inicio da mesa, non é a miña intención trasladarvos unha experiencia de boas prácticas ou de un caso de éxito na xestión da fracción orgánica, entre outras cousas, porque a nosa experiencia limítase prácticamente á compostaxe doméstica. Logo, mal vos podo trasladar dunha experiencia exitosa neste senso. Pero sí que temos experiencia de xa fai uns cuantos anos de recoller residuos municipais, residuos sólidos urbáns. Esta experiencia que eu vos vou a tratar de trasladar aquí con datos é o que nos fai que sexamos bastante escépticos e, dende logo, que teñamos un certo desacougo cada vez que oímos falar do quinto contenedor. Estas propostas, quizáis desde un despacho de Madrid se vexan moi ben, pero a realidade do territorio que nos temos fainos dubidar de que sean as solucións, ou al menos que como solución única sexa a que haxa que implantar. Quizáis haxa que ir a unha combinación de distintas solucións para ir acadando os obxectivos que esta mañá nos trasladaba aquí a subdirectora. Idesme a permitir que faga unha reflexión en alto para lembrar dous conceptos que son sobradamente conocidos de todos os presentes. O concepto de sostibilidade, todos vos trai á mente seguramente esta gráfica con tres círculos onde un representa os aspectos sociais, outros o aspecto económico e outro ambiental, e que a sostibilidade é precisamente esa zona común dos tres aspectos como punto de equilibrio entre estas tres cuestións. Últimamente oigo falar moito da sostibilidade ambiental. A min faime pensar, ou ben se trata dunha redundancia, ou ben non é unha redundancia. Se é unha redundancia, a min pareceme ben, parece que pretende dar valor aos aspectos ambientais. Eu considero que é bon que un aspecto denostado tradicionalmente nos últimos anos se lle queira facer unha discriminación positiva para correxir ese desequilibrio, pero se non se trata dunha redundancia, a min preocúpame porque garantizar a sostibilidade ambiental está lonxe de garantizar a sostibilidade. Pode haber sostibilidade ambiental, pero o obxectivo é a sostibilidade, e a sostibilidade implica o ambiental, pero tamén o económico e o social. E o segundo concepto é, en realidad, un binomio que é eficacia e eficiencia. A eficacia, como ben sabedes, e perdonádeme o risco de parecer pedante ao recordalo, pero a eficacia, en realidad, é un concepto que responde a para que facemos algo, para que un proxecto, para que un plan, para que un programa, para que unha actividade, para conseguir un obxectivo. E na medida en que consigamos ese obxectivo seremos eficaces, ou na medida que non o consigamos, seremos ineficaces. Pola contra, a eficiencia responde non a para que, senón a como. Como logramos os obxectivos que nos propuxemos con ese plan ou con ese programa. Na medida en que eu consigo os obxectivos xestionando adecuadamente os recursos que se me poñen á miña disposición, son eficiente. Na medida que eu poda conseguir o obxectivo e, polo tanto, ser eficaz, pero gastando moitos recursos humanos, económicos, ambientais, son ineficientes. E dito isto, eu penso que o que hai que lograr é a sostibilidade e hai que garantir a eficacia, pero non podemos perder de vista a eficiencia. E moitas veces, como a palabra de moda é eficiencia, escoítase esta verba e cando te das conta, detrás o que se hace é en realidad o concepto de eficacia. A xente está falando de conseguir obxectivos, pero non de conseguilos de xeito eficiente. Dito isto, paso a comentarvos a nosa experiencia, pero para que a podades entender necesito contextualizala. Entonces, comentarvos que eu son o responsable técnico da área de Medio Ambiente da Deputación, polo tanto, a Deputación de Ourense, que a súa competencia circunscribe exclusivamente a esta provincia, e esta provincia, aínda que é unha das provincias galegas, e todos
identificamos Galicia con dispersión poboacional, é unha provincia que apenas ten 310.000 habitantes cunha densidade media de casi 43 habitantes por kilómetro cuadrado, que pese a ser unha provincia galega é a mitad da densidade media de Galicia, que me parece que está en torno ao 91, aproximadamente igual ao resto de España. Pero o curioso é que estes 310.000 habitantes poboan 3.768 núcleos de poboación. Unha división rápida danos unha media de 80 habitantes por núcleo. Como podedes imaginar, isto non está así de homoxéneamente repartido. Un tercio da poboación da provincia está na capitalidade da provincia, en Ourense, e os restos, 2 tercios restantes, son todo rural. É certo que hai algúns núcleos con carácter semiurbano, como as capitalidades pola comarca da Limia ou do Carballiño, ou de Verín, pero masivamente estos son núcleos de carácter rural e estes 2 tercios da poboación, ademais, nun 85% viven en núcleos de menos de 500 habitantes, pero se baixamos o tamaño dos núcleos a 100 habitantes, todavía os núcleos de menos de 100 habitantes albergan o 75% deses 2 tercios da provincia. E se nos fixamos nos núcleos de menos de 50 habitantes, todavía estes núcleos albergan o 60% destos 206.000 habitantes. Polo tanto, dispersión poboacional como en Galicia, sí, pero neste caso é máis unha atomización da poboación que unha dispersión no sentido que moitos dos presentes podedes intuir. Ben, neste contexto, a Diputación de Ourense hai xa anos que diu un paso na maneira de entender e de xestionar a competencia esencial das Diputacións, que é a cooperación e a asistencia técnica cos concellos. E este paso consistiu en non centrarse exclusivamente na cooperación e asistencia técnica para a dotación de infraestructuras, atípicos plans de obras con financiamento de infraestructuras municipais, senón que foi máis alá e empezou a prestar cooperación e asistencia técnica tamén na xestión desas infraestructuras, polo tanto, prestando servicios de carácter municipal. Nos solemos distinguir 2 grandes grupos dentro deste xeito de cooperar cos concellos. De unha parte son os servicios supramunicipais, que son servicios propios da Deputación que presta aos concellos que queren que se preste, evidentemente, pero que é a Diputación cos seus medios quen toma as decisións. En este caso, e dentro da materia que nos ocupa aquí, estaría o Servicio Supramunicipal de Transferencia de Residuos Sólidos Urbanos, donde das 13 plantas de transferencia que hai na provincia de Ourense, 11 son propiedade da Diputación, xestionadas pola Diputación, obviamente en coordinación con Sogama, ou o Servicio Supramunicipal de Lavado de Colectores, donde a Diputación ten unha flota de lavacontenedores con unha ordenanza perfectamente regulado e os concellos que o desexan solicitan da Diputación que se lle laven os contenedores, de xeito que agás os que teñen externalizado o servicio da recollida do lixo, que todos son as empresas que enlavan, ou esta zona de aquí, que é unha mancomunidade que ten un servicio de lavado de contenedores, pois o resto dos concellos utilizan este servicio. Frente a isto, estaría tamén o Servicio Supramunicipal de Tratamento de Residuos da Construción e Demolición. Temos unha planta de reciclaxe, de momento utilizando exclusivamente para uso interno da Diputación. Estamos intentando acabar a tramitación coa Dirección Xeral de Calidade Ambiental e de Cambio Climático, para poder abrir ao público o Servicio de Recollida de Residuos Industriais, que é un centro verde construído por a Consellería no Polígono Industrial de San Cibrao das Viñas. Frente a isto estarían os servicios que nos denominamos intermunicipais, que son servicios municipais pero prestados pola Deputación en réximen de competencia delegada e, esta é unha condición esencial, organizados de xeito intermunicipal. Nos na organización dos servicios non existen os límites municipais. Aquí estaría, dentro do ámbito que nos trae a estas xornadas, o servicio de recollida selectiva de proximidade, é dicir, a recollida dos contenedores situados nas rúas.
nas 4 fraccións. De feito, 56 concellos da provincia son os que recollemos nós directamente na fracción papel cartón. No caso da fracción vidrio son 62, en envases lixeiros 71, e na fracción resto ou bolsa negra 50, máis dous que neste momento están tramitando a súa adhesión. Ou o servicio de recollida selectiva en áreas de acopio, é dicir, en puntos limpos, donde dos 21 puntos limpios que hai na provincia, 15 están xestionados deste xeito intermunicipal por a Deputación. Puntos limpios móviles. Como vos dicía, nesta experiencia, o único cercanía ou práctica que temos coa xestión da materia orgánica é a compostaxe doméstica, que empezamos no ano 2010, inicialmente solos, despois xa da man coordinadamente con Sogama, donde, tedes aí unhas gráficas de evolución en cuanto a poboación asistida, concellos aos que iba dirixido, porcentaxe de participación. A min só me interesa, porque da compostaxe doméstica falarase na segunda mesa con experiencias interesantes, só me interesa salientar dúas cuestións. Unha, que na campaña que temos en marcha ahora 17-18, pois esperamos chegar aos 3.345 composteiros entregados, e remarcar aquí unha cuestión que creo que é interesante por algunhas cousas que xa se dixeron aquí, é que nestes anos consideramos que estas campañas foron un éxito, sobre todo por o índice de participación, pero houbo, no fondo, un fracaso do que ata agora non fomos capaces de salir. E é o seguinte: pese a entregar, por exemplo, 3.345 contenedores, composteiros, non fomos capaces nunca de cubrir un núcleo completo. É dicir, unha situación na que pudéramos evitar que no contenedor da fracción resto houbera materia orgánica que nos permitira cambiar a frecuencia de recollida. E por qué? Pois porque estas campañas son absolutamente voluntarias. É dicir, en algún momento teremos que entrar en que a normativa municipal faga obligatorio un determinado xeito de xestión dos residuos, porque deixando exclusivamente da mão da voluntariedade do cidadán, dificilmente vamos desde as administracións conseguir a eficacia que buscamos nos obxectivos, pero tamén a eficiencia na prestación dos servizos. Paso ao que realmente me interesaba trasladarvos hoxe. En todos estes concellos, que como vedes son unha parte importante da provincia, nós temos a sensación de que o cidadán identifica proximidade de contenedor con calidade de servicio, abundancia de contenedores con calidade de servicio, frecuencia de recollida con calidade de servicio. A máis, incluso identifica con calidade de ciudadanía. A maior parte dos cidadáns do rural consideran que son cidadáns de segunda se teñen menos contenedores que teñen na capitalidade ou se lle recolle a fracción de envases lixeiros unha vez a semana en lugar de dúas. Eu creo que temos que acabar con isto. Isto non é unha cuestión de calidade de usuario, nin de cidadán, nin de calidade de servicio. O esencial de todo isto está en que seamos capaces de ofrecer ao cidadán un servicio en condicións de lograr os obxectivos, en condicións non só de eficacia, senón de eficiencia, e que cubra as necesidades do cidadán, pero non as súas obligacións. O cidadán ten obligacións. As obligacións non son exclusivamente da administración. O cidadán é o que produce residuos. Polo tanto, como productor de residuos, el ten obligacións. É posible, eu entendo, que un cidadán desese que o servicio sexa ir á súa casa a retirarlle diariamente os residuos, incluso hasta seleccionarlos. Se o pode pagar, pode optar a eso, é lícito. Outra cousa é esperar que sea a administración que poña ese nivel de servicio á súa disposición. Son dos cuestións diferentes, non? Xa vos digo que a mí me gusta polemizar, non digo porque me soa unha cara por aí. Entón, por que vos digo isto? Porque nós temos a sensación de que hai no medio rural un exceso de contenerización brutal. E isto contradice o día a día porque a nós todos os días nos chegan solicitudes de todos os núcleos de población de poñer máis contenedores.
non solamente dos cidadáns, senón dos alcaldes que consideran que as reclamacións dos cidadáns son perfectamente lícitas e hai que poñer máis contenedores. Bueno, pero será certo, entonces, a sensación subxectiva que eu teño de que sobran contenedores cando a realidade me demanda contenedores? Bueno, pois isto é o que vou a tratar un pouco de ver aquí, a ver se teño razón, se a miña subjetividade está avalada por os datos reais ou, efectivamente, estou absolutamente perdido e necesito ir pensando xa na xubilación. Primer dato. Nun contexto temporal no que no servicio que nos prestamos ten caído o 3% a poboación, nese mismo contexto temporal, pese a que nos denegamos cantidad de solicitudes de contenedores novos xustificadamente, aínda así, nese mesmo contexto de caída da poboación un 3%, a contenerización ten aumentado un 3,5%. Segundo dato, non hai ningún ratio que nos diga cual é o óptimo de contenerización, entre outras cosas porque depende moito de que estemos falando dun núcleo urbano con un desarrollo vertical de edificacións grande ou dun núcleo rural con un desarrollo en horizontal. Pero nós, que temos esencialmente contenedores de 800 litros, temos de media un contenedor de 800 litros por cada 8,2 habitantes, non abonados, 8,2 habitantes. É dicir, que hai un contenedor de 800 litros da fracción resto que maioritariamente se recolle casi todos os días por cada 8 habitantes. Non sei se todos tedes a idea do que é un contenedor de 800 litros, pero a min, subxectivamente, pareceme un disparate. E aos alcaldes digo que isto é un luxo asiático. No caso da fracción de envases lixeiros sí que hai un ratio de referencia que eu solo lembrar sempre que teño ocasión, que é no convenio marco do Sistema Integrado de Xestión COEMBES coas comunidades autónomas, neste caso coa Xunta de Galicia, establécese un valor por debaixo do cual non se abona dentro dos fluxos económicos a contenerización ou a contribución á amortización da contenerización porque o Sistema Integrado de Xestión considera que é ineficiente, que non está para pagar ineficiencias. Ese ratio, que está en litros, convertido en contenedores de 800 litros, é un contenedor por cada 80 habitantes. É dicir, se eu teño máis contenedores que ese ratio, é dicir, teño menos población por contenedor, teño por encima do ratio, entón non se me paga. Un contenedor por cada 80 habitantes. Resulta que nós temos un contenedor por cada 36, é dicir, temos máis do doble dos contenedores que o Sistema Integrado de Xestión considera eficiente. No caso da fracción vidrio, tamén hai un ratio de referencia que son 220 habitantes por contenedor, nós tamén temos o doble, 133 habitantes por contenedor. E no caso do papel cartón, que son 220, creo recordar, pois estamos aí con un 40% de exceso respecto deses 200 habitantes por contenedor. Pero, bueno, alguén me pode dicir, bueno, estos son medias, hai que ver a realidade. Esta é a razón por a que hai xa unhos anos, perdonádeme algún dos presentes, porque seguramente que xa conocedes isto, porque mo oístes contar en algunha outra ocasión, pero quíxenos recuperar aquí. Hai unhos anos fixemos un estudio aproveitando a xeorreferenciación que temos dos nosos contenedores e montamos unha base de datos nun sistema integrado de información xeográfica e cruzámolo cos máis de 150.000 edificacións existentes nos núcleos de poboación nos que nós recollemos algunha destas fraccións. Definimos unha serie de ratios e de parámetros que aquí solamente vos vou a comentar dous. Un diles é o de proximidade a puntos de recollida, definido este ratio como a porcentaxe de poboación que ten un contenedor a unha determinada distancia. E establecemos varias franxas, porcentaxe de poboación que ten un contenedor a menos de 50 metros, entre 50 e 100, 100 a 150 ou máis de 150 para a fracción resto, e o mesmo para as outras tres fraccións, pero aumentando en 50 metros estes ratios, porque nos parece que son fraccións as que se vai con menos frecuencia ao contenedor, pesan menos,
consideramos óptimo que no caso da fracción resto a distancia asumible fora de 100 a 150 metros de distancia un contenedor. É certo que a min os alcaldes dime a nosa poboación do rural está moi embellecida, certo, pero estas persoas maiores teñen a horta que van todos os días a máis de 150 metros, a farmacia, o bar, a tienda. Por que o contenedor ten que estar a menos de 100 ou de 150 metros? Bueno, como digo, consideramos isto óptimo, pode ser discutible. Entón, cual foi o resultado? Para o caso da fracción resto, atopámonos con que somente o 6% da poboación tiña un contenedor nesa franxa que consideramos óptimo, é dicir, que estaba fetén, ben dimensionada a contenerización. Incluso un 7% da poboación estaba infradimensionada, porque ten o contenedor a máis de 150 metros. Pero xa aparece un 20% de poboación que está lixeiramente sobredimensionada. Pero o alarmante que o 67% da poboación ten un contenedor a menos de 50 metros. Entendedes o de luxo asiático. Isto, eu creo que non contribuye á eficacia, desde logo, creo que non contribuye, pero incide negativamente na eficiencia do sistema de recollida. Se lle pedimos ao SIS que nos traslade isto á cartografía, pois vedes, este é un exemplo dun núcleo onde todo o núcleo está nesta situación, cun exceso clarísimo de contenerización, hai que irse ao extrarradio para encontrar edificacións ben dimensionadas ou lixeiramente sobredimensionadas. Se vamos a envases lixeiros, neste ordenador montame a presentación, pero, bueno, enténdese, se vamos a envases lixeiros, a situación cambia, pero encontramos tamén un 8% de contenedores, de poboación que ten ben dimensionada a contenerización, xa hai un 31% de poboación que podríamos dicir que está infradimensionada, solamente o 11% está lixeiramente por encima do óptimo, pero ainda nos encontramos que o 50% da población ten un contenedor a menos de 100 metros da súa casa, un contenedor de envases lixeiros. É dicir, que frente a unha certeza de infradimensionamento xa do 30%, unha porcentaxe importantísima está sobredimensionada. Aquí ocurre o mesmo, se o trasladamos á cartografía, vemos que o núcleo en xeral está sobredimensionado, hai que irse ao extrarradio para encontrar un dimensionamento óptimo, e solo nesta especie de edificación continua que existe entre núcleo e núcleo de población, é dicir, o que é diseminado, nos encontramos esta situación de infradimensionamento. Papel, cartón e vidrio son dúas fraccións cun comportamento diferente, o 5% e o 8% en cada caso óptimamente dimensionados. Teríamos, no caso do papel cartón, un 29% lixeiramente sobredimensionado ou claramente sobredimensionado, e no caso do vidrio, pois tamén un 8% e un 26%, é dicir, un 34% sobredimensionado. E teríamos, no caso de papel cartón, o 66% infradimensionado, e no caso do vidrio, 58%. Primeira cuestión, o papel cartón, non sei se o sabedes, pero, bueno, Ourense e Lugo son un caso especial. Evidentemente non teñen esa actividade económica que xenera o comercio e, polo tanto, de sempre foi deficitaria na xestión do papel cartón, pero o curioso destas dúas gráficas é, se lembrades as anteriores, mentras na bolsa amarela tiñamos solamente un infradimensionamento do 31% e un sobredimensionamento do 50%, e todo o mundo nos sigue pedindo contenedores amarelos, por que nestas dúas fraccións todo o mundo entende que non é eficiente colocar contenedores onde non hai realmente produción desta fracción? Aquí nadie nos demanda nestas zonas un contenedor de cartón e un contenedor de vidrio, agás que se poña unha actividade de restauración e nos piden un contenedor de vidrio, ou unha actividade comercial e nos piden un contenedor de cartón. Pero senón, nadie a demanda. Sin embargo, nas outras fraccións, todo o mundo demanda continuamente un contenedor, aínda que a experiencia demostre que ese contenedor permanece prácticamente baleiro ao largo do ano. Bueno, pero que este resultado
pode ser consecuencia de que necesito toda esa contenerización por outros motivos. O mellor é un problema de capacidade, non é un problema de comodidade dos cidadáns, senón que é un problema de capacidade. Por iso definimos tamén outro índice que é o dimensionamento de capacidade, que pon en relación dúas cuestións. Dun lado, cual é a capacidade de recepción que teño realmente instalada, calculada sumando a totalidade do volumen dos contenedores dunha determinada zona, dunha rúa, dunha parroquia, dun barrio, dun núcleo de población, suma total dos contenedores multiplicado por 2/3, porque o lixo no contenedor forma un cono e nunca aproveita o 100% do seu volumen, e multiplicado por o número de veces que eu vou a recoller o lixo nun determinado espacio de tempo no que analizo isto. E frente a eso teño a capacidade teórica necesaria, que é poboación servida nese mismo espacio por o ratio de produción de esa poboación, se xa verán o inverno, durante o período de tempo que eu analizo a capacidade anterior. Dividindo unha por outra, teño que se o cociente é inferior a 0,5, eu teño a mitade da capacidade necesaria. Isto parece claro, non? E, polo tanto, estou claramente infradimensionado. Se o cociente é superior a 1,5, teño máis de vez e media a capacidade necesaria, polo tanto, estou sobredimensionado. E considero que estou nunha situación aceptable entre 0,5 e 1,5, 0,5 porque estou tomando 2/3, a poboación do verán, dame un marxen, e 1,5 ao mellor é excesivo, pero, permíteme cubrir certos desbordamientos por cuestións de feiras, festividades e demais. Xa só vos traigo aquí o da fracción resto, para non estenderme moito en datos que ao final abundan sobre o mismo. O resultado é que o 15% da poboación está moi ben dimensionada, entre 0,8 e 1,2, tería un 12% lixeiramente, pero lixeiramente por encima, entre 1,2 e 1,5, e outro 12% lixeiramente por debaixo, rozando o déficit, que estaría entre 0,8 e 0,5. Solamente o 6% estaría infradimensionada por razóns de capacidade e tería un 42% sobredimensionada porque tería máis de unha vez e media a capacidade necesaria. Pero, por se fora pouco, todavía teño un 14% que ten máis de 2 veces e media a capacidade necesaria. Logo, este exceso de contenerización non é nin por calidade de servicio, nin por necesidades de contenerización. É porque hai que ter un contenedor cerca da casa, simplemente. Isto reflexado ou trasladado á cartografía, vedes que é difícil encontrar un núcleo que este nestas condicións de color amarelo, rondando o déficit ou claramente infradimensionado. Todos os demais están claramente sobredimensionados. Isto é así, dache a razón en cuanto a que seguramente non é necesario todo isto, pero se analizamos os valores globais para as 4 fraccións, aí nesta táboa teño vos posto as poboacións de habitantes que servimos, as toneladas que recollemos, pois nos dá unhos ratios de produción que vedes que están por debaixo da media de Galicia, é dicir, o papel cartón xa dicía antes que é un caso especial Ourense-Lugo, con 6,7 kilos por habitante e ano. O envase de vidrios, sin embargo, vedes que estamos en 13,4, non estamos por debaixo da media. O outro día a directora xeral presentaba os datos da recollida de vidrio en Galicia. Creo recordar que a media estaba en torno a 17, dese orden, creo recordar. Perdón? Por lo tanto, no noso medio rural estamos por debaixo da media de Galicia, pero tampouco estamos tan lonxe. En envases lixeiros estamos en 7,3. Creo que a media de Galicia está en 14 con algo. En bolsa negra, pois, de media temos 328, aínda que temos algunhas zonas, como veremos, que se acercan aos 400 kilos, que están prácticamente na media de Galicia. Ben, outro ratio destes datos, que os kilómetros
os quilómetros por habitante que teño que facer para recoller en esta población o lixo. De entrada, o que vos quero destacar é que para a fracción amarela eu teño que facer casi o doble de quilómetros que para recoller a fracción papel cartón ou vidro. E estou falando do ratio de quilómetros por habitante, prácticamente para poblacións idénticas. Isto a que se debe? A que teño moitísima máis contenerización na bolsa amarela que no vidro. E, sin embargo, como vedes, non estou acadando moitos millores resultados na recollida da fracción da bolsa amarela que na fracción en vidro. Por lo tanto, non me está resultando eficiente ter tanta contenerización. Un último ratio é o ratio quilómetro que eu teño que recorrer por cada tonelada que recollo. Para 1000 toneladas de envases lixeiros que recollo, eu teño que facer, frente aos 35.000 de fracción resto, teño que facer 100 kilómetros por cada tonelada de envases lixeiros que recollo. 100 kilómetros para recoller unha tonelada de envases lixeiros. A nós, o custo por kilómetro pode vos resultar caro ou mellor, pero o custo por kilómetro computando amortización dos vehículos, computando reparacións, mantementos, seguro, combustible, neumáticos e persoal, róndame os 3 euros por kilómetro. É certo que nós temos un personal caro, merecémolo, pero ronda os 3 euros por kilómetro. Bueno, hai alguén que di que non merecemos moito. Isto significa que recoller unha tonelada a min costame 300 euros. E Coembes non me ingresa 300 euros por tonelada. Pero con independencia deso, a reflexión, que non é obxecto de discutir ahora aquí sobre esta cuestión, a reflexión é que porcentaxe destas toneladas, destas 1000 toneladas, eu podo recoller perfectamente xunto con estas 35 sin que me xenere aquí ningún incremento esencial do custo, aforrándome 300 euros na tonelada. É certo que se as recollo aquí eu teño que entregarlas a Sogama e pagalas a 75 ou 76 euros, a 69 máis IVA. Certo é? Pero aforrome 300 euros. Tamén é certo que non teño os ingresos de fluxo económico de Coembes. Certo é? Pero de entrada eu atreveríame a suprimilo, pero xa non digo de suprimilo. Digo, por que non analizamos en que punto merece a pena recoller isto separadamente, ao mellor na capitalidade de Xinzo, na capitalidade do Carballiño, na capitalidade do Barco, pero en todo este medio rural realmente interésame facer esta cantidad de kilómetros para recoller unhas cuantas bolsas de bolsa amarela. Eu creo que non. Mais alá que, ademais, o precio de Sogama, unha vez que teña implantada a capacidade de clasificación, porque pensade que poñer toda esta bolsa amarela aquí non pon en risco a consecución dos obxectivos, é dicir, non pon en risco a eficacia do sistema, porque vai a ser capaz de separalo e, polo tanto, de envialo ao reciclador. Do que estou falando de conseguir facelo eficientemente. Unha vez que reciba os ingresos a maiores de Coembes, pois, ao mellor, nunhos anos, pode rebaixarse o custo da entrega de tonelada. Bueno, esta é unha reflexión. Pero o importante, para que nadie me acuse de ser absolutamente economicista e pensar no custo económico, é que, mira, de media, este é o dato para a bolsa negra, pero váleme igual, de media nos recollemos 328 kilos por habitante, pero temos zonas nas que prácticamente chegamos casi á media de Galicia, que está cerca dos 400, mientras outras apenas chegan aos 230. Se isto comparamos coa emisión de gases efecto invernadoiro que eu provoco para recoller isto, pois de media teño casi 20 kilos de CO2 equivalente por tonelada. O problema está en que aquí eu só emito 7,2. E para recoller isto, pois teño que multiplicalo por 6, porque eu no medio rural emito casi 40 toneladas de CO2 por tonelada de residuo que recollo, frente a 7. Por lo tanto, estamos falando dunha cuestión de eficiencia que non é exclusivamente económica, tamén, pero non exclusivamente económica. Vou rematando. Eso mismo, tomeime a molestia, perdona, molestia non, merecedes que faga, quero dicir, tomeime o traballo de pararme a diferenciar, porque esas eran medias, de diferenciar por as distintas zonas.
Vedes como, por exemplo, nunha mesma comarca, a zona semiurbana genera, porque isto é xa por habitante, isto non son toneladas netas, isto é por habitante, donde xenera, por exemplo, 13 kilos por habitante, e a min recoller aquí me contribuye moito a alcanzar os obxectivos, polo tanto é moi eficaz facer esta recollida, mientras que na mesma línea, na súa zona máis rural, só recollo 5, estou falando de envases lixeiros, pero pasa con todas. Ou comparo Carballiño semiurbano con Carballiño rural e vedes a diferencia xa trasladado a ratios de kilos por habitante, non? Con independencia de que seguramente hai moita máis población na capitalidade de Carballiño que no resto dos núcleos do propio concello. Ou Valdeorras rural frente a Barreoa semiurbano, que non está incluído aquí o Concello do Barco, que non o levamos nos. Se ahora superpoño sobre esta gráfica os datos da emisión de CO2, vades a comprobar que precisamente nestas zonas onde non é eficaz ir a buscar o residuo, tampouco é eficiente. Se que é un disparate que para recoller 3,4 kilos de bolsa amarela por habitante teña que emitir casi 40 kilos de CO2 por tonelada que recollo, cando aquí non só é moito máis eficaz, senón que é eficiente. Se isto nos centramos na fracción resto, pois a todo o mundo, a ninguén lle sorprenderá que para un mismo día eu analice un contenedor dunha calle de Xinzo e me dé casi o 72% de materia orgánica e ese mismo día colla un contenedor dun núcleo dun pueblo da Limia, de Calvos de Randín, e non teña nin o 8%. Polo tanto, onde me teño que centrar? Evidentemente, aquí non podo gastar esforzos aquí. Anda que estes ciudadanos sean igual de ciudadanos de primeira que os do outro lado. Deixo-vos isto para terminar. A reflexión, non sei se fun quen de trasladarvos a idea. O obxectivo é a sostibilidade, en xeral, a sostibilidade. E o obxectivo é, por suposto, ser eficaces, pero sin perder de vista a eficiencia, que non é o mesmo. Decía Jacobo que non veía o quinto contenedor. Eu non só non vexo o quinto contenedor, non vexo a veces nin o cuarto. Pero isto é outro debate. E, sobre todo, a reflexión final. Quinto contenedor, habrá lugares en que sí, en que sea unha boa opción. Pensai que poñer o quinto contenedor implica, ademais, establecer tamén un sistema de tratamento, non é só recollelo, porque os concellos que estén no ámbito dos 40 kilómetros de Sogama, os concellos que están na mancomunidade do Barbanza ou nas Mariñas, teñen unha planta de tratamento. O resto de Galicia terá que poñer, se decide poñer o quinto contenedor, non é só pedirlle ahora aos contenedores á directora xeral que tan amablemente se ofreceu a seguir enchéndonos a provincia de contenedores, senón que ademais hai que pensar en como vamos a tratar. Fai falta unha planta de tratamento, por lo tanto non é tan sinxelo. En definitiva, creo que daqui e sobre todo a mesa seguinte saldrán opcións que ao mellor individualmente non é a opción final, pero habrá que ir ao mellor na combinación das opcións, e estou vendo a María, que tenxa un proxecto en Pontevedra que creo vai un pouco nesa línea, con independencia que habrá cuestións nas que discrepemos ou non. Moitas gracias por a atención.